O BNG reclama que se retire da mesa o debate sobre a redución dos rendementos de uva por hectárea na denominación de orixe Rías Baixas. A proposta plantexa baixalos dos 12.000 kilos por hectárea actuais ata os 10.000. Manifestamos a nosa posición clara de que este é un debate fraudulento, é un debate interesado, que en nada de aplicarse esta proposta beneficiaría aos viticultores do Salnés, os pequenos viticultores. A formación xa rexistrou unha iniciativa no Parlamento de Galicia sobre esta cuestión. Tamén reclaman á Xunta que interveña. Claro, é rotunda a nosa posición, é dicir, que se saque de encima da mesa esta proposta que non ten consenso no sector, ni moito menos, e despois, como unha segunda proposta, que se elabore un estudio técnico con a máxima urxencia, que xa tiña que ter elaborado a Xunta do Partido Popular, dende logo, e ese estudio no que se analice todas as situacións que pode haber, pois, sobre todo no tema dos rendimentos, que é no que estamos falando. Precisamente os nacionalistas defenden que non hai motivos técnicos que xustifiquen a apertura deste debate. Preocúpanos, efectivamente, que se lance este debate, porque, bueno, o mercado de viño Rías Baixas non presenta na actualidade problemas de excedente que xustifiquen esta medida, porque a reducción de rendementos que propón afectaría principalmente aos pequenos viticultores, fundamentalmente ou casi en exclusiva da subzona do Salnés, a eses pequenos viticultores que teñen menos dun hectárea por viticultor, e podería provocar que a uva que queda e que exceda dos rendementos pasen ás canles comercializadoras paralelas. Pola súa banda, o BNG pon o foco na necesidade de garantir a estabilidade na denominación de orixe e a viabilidade tamén das pequenas plantacións. Por que non se pon o foco nas grandes adegas, non? E fundamentalmente nas adegas de capital foráneo, que están aumentando moito as plantacións, e por que non se pon o foco en si hai unha relación entre a produción e o prezo, porque non vai parello o tema da produción con realmente que haxa uns prezos que paguen o xusto pola produción de uva e, polo tanto, os viticultores, fundamentalmente os pequenos viticultores, vexan a viabilidade das súas explotacións garantidas. Ademais de no Parlamento de Galicia, esta cuestión debaterase nos plenos dos concellos da denominación de orixe Rías Baixas a través de mocións presentadas polo BNG.